informativo local. Televisión de Cerceda. ¿Qué tal? Saúdos, muy boas tardes. Estamos ca información este luns día 22 do mes de xullo na radio e na televisión municipal de Cerceda, na que lles imos a falar, pois, de novo, de festas. Queda agora, despois de rematadas as festas na parroquia de Cerceda, quedan agora a festa gastronómica do Cochiño esta próxima fin de semana e despois as seguintes no concello xa serían para o mes de setembro. Imos a repasalas, como tamén lembrámoslles que as actividades culturais e deportivas manteñen o prazo aberto para anotarse durante todo este mes, ou igual que os cursiños de informática e os de uso e manexo do teléfono móvil. Tamén aínda queda unha praza para o campamento digital para nenos de 9 a 13 anos que organiza o Aula de Informática de Cerceda, de xeito gratuito, e de axudas que dá o Concello para atención de carácter biopsicosocial a menores, e tamén, en este caso, falamos das axudas á natalidade, dos campamentos de verán, que aínda quedan dúas quendas por celebrarse, e do programa de turismo do Inserso, porque hoxe é o último día para as novas solicitudes. Se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola a finais desta semana e principios da que ven na Silva, e lembramos de que tamén a Xunta de Galicia continúa o prazo aberto para aqueles rapaces xóvenes que queran obter o carné de conducir e tamén obter para elo unha axuda. En canto ao tempo, pois para mañán, tempo anticiclónico, con sol como protagonista e lixeira suba das temperaturas. Como decíamos ao comenzo, estamos nos meses festivos, en este caso por natureza, en toda Galicia e, como non, tamén en Cerceda. Meses festivos festeiros, en concreto, porque se celebran a maioría das festas patronais en todas as parroquias e tamén festas gastronómicas, como a que vamos a ter esta próxima fin de semana. Esta pasada fin de semana se celebraban as festas na parroquia de Cerceda, ao longo de tres días. As imaxes que están ben facilitadas, que están vendo, están facilitadas pola Comisión de Festas de Cerceda e que remataban na xornada de onte con Tania Beiras e os fogos de artificio, pero lembren previamente, a pesar de que o sábado o tempo non foi bo, pois a xente aí se congregou para disfrutar das festas, non só das orquestas, sino tamén das festas da espuma, con nenos e nenas que tamén ali estiveron no campo da feira de Cerceda, disfrutando de todos estes actos festivos. Da Comisión de Festas de Cerceda precisamente nos insisten en todos aqueles que non estaban a casa cando foron a pasar por ali para, en este caso, recoller os donativos, pois que sepan que na banca teñen unha conta ou senón na peluquería de Bea. Aí poden facer os seus donativos. Isto xa pasou, foron as festas na parroquia de Cerceda, pero esta fin de semana que ven son as festas, a festa gastronómica do Cochiño. Este sábado, día 27 de xullo, no Acevedo, en as súas inmediacións cada vez máis ocupadas por todo o paseo fluvial e xardín botánico, pois aí vai a ser a festa, entre o parque acuático tamén, a festa do Cochiño nunha nova edición. É a edición 25ª, a edición número 25 da festa do Cochiño de Cerceda, que só se veu suspendida pola pandemia, pero o resto, con ano a ano, se foi celebrando de xeito tradicional. Unha festa, insistimos, gastronómica do Cochiño, que ademais é romaría a todas aquelas persoas, como se ven facendo ao longo de todo o tempo, que queiran ir ali pola súa conta, que a súa comida, que os seus amigos, que as súas familias poden xuntarse e celebrar tamén esta festa gastronómica do Cochiño nese inmellorable recinto verde como é o Acevedo e todas as súas inmediacións. Durante toda a xornada vai estar o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda, que estarán acompañados tamén por Faíscas da Pontraga e a charanga Os Máquinas. En canto ao xantar en sí, coas racións que se facilitan ali, comenzará ás 2 da tarde co cochiño, co churrasco e co pulpo. A ración son a 14 euros e hai venta anticipada e tamén con reserva de sitios
ata mañán martes día 23 no viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo. Alí, dende as 9 da mañán ata as 9 da noite poden recoller e retirar os tickets para o xantar e tamén para a reserva de sitios. Haberá hinchables gratis pola tarde para nenos e a partir das 8 actuacións das orquestas Satélites e París de Noia. Todo elo para a Festa do Cochiño que xa saben, ano a ano se está celebrando en Cerceda, no Acevedo, e que congrega a máis de 10.000, 15.000 persoas dependendo de algún ano ou outro, pero que ao final, ao longo de toda a xornada, é moitísima xente do noso concello que se vai ali, pero non só de Cerceda, de todos os concellos do arredor e de Galicia, do resto de Galicia que veñen á Festa do Cochiño que se está instaurando xa como unha das festas fixas nesta época do ano, gastronómicas de romería e de divertimento. Lembren que tamén está ao lado o parque acuático. Máis adiante, despois desta festa, pois as seguintes xa serían no mes de setembro. Está o Carmen Pequeno de Rodís, previsto para o domingo 1 de setembro, e as festas de Queixas. As festas grandes de Queixas son o 7 e 8 de setembro, e as festas de Meirama, as grandes de Meirama, son o 13, 14 e 15 de setembro, con continuación nas dores pequenas de Meirama, o sábado 21 de setembro. A medida que se vayan achegando as datas, iremos coñecendo seguro os cartéis festivos destas festas que quedan por celebrar no noso concello. Pois ben, o que resta deste mes de xullo continúa aberto o plazo para anotarse nas actividades deportivas e culturais que promove o Concello de Cerceda ao longo de toda a próxima temporada 2024-2025. Dentro das actividades deportivas, actividades culturais, pois hai actividades como poden ser a nivel cultural, dibuxo, pintura, inglés, etc., ou deportivas, onde atoparán de todo, dende as escolas de fútbol, dende patinaxe, dende judo, dende yoga, etc. Para calquera estas actividades teñen que anotarse, teñen un prezo establecido nas taxas municipais e teñen que anotarse previamente durante todo este mes no rexistro do concello, na planta baixa ou, se queren, por sede electrónica. Pero tamén o concello promove cursiños de informática para adultos e para nenos e tamén de uso e manexo do teléfono móvil. Estes cursos xa son gratuitos e tamén hai que anotarse previamente ao longo deste mes de xullo. Recordamos que está aberto para os cursiños de informática e de uso e manexo de teléfono móvil. En este caso, os cursos de informática son para adultos e para nenos e se levan a cabo tanto en Cerceda como na Silva. Os cursos de uso e manexo do teléfono móvil se celebran en locais sociais espallados por todo o concello. En este caso, poden anotarse, por exemplo, para facer os cursos de uso e manexo do teléfono móvil na Baixa de Cerceda, no local social. Alí son os mércores, van a ser os mércores de 9:30 da mañán a 11, pero tamén na antiga Escola Unitaria da Silva son os venres polas mañáns de 10 a 11:30. En Cerceda, no Centro Cívico, os mércores pola mañán de 10 a 1:30, en Encróbase, en Pontoxo, os martes de 10 da mañán a 11:30, en Meirama, na antiga escola, os mércores de 11:30 a 1:00, en Queixas, na antiga escola, os venres de 10 a 11:30, e en Rodís, na antiga escola unitaria, os martes de 9:30 a 11:00, en Xesteda, os martes de 11:30 a 1:00, no novo local social. Si queren anotarse para estes talleres, pois que sepan que teñen que facelo tamén no concello, na planta baixa, no rexistro ou por sede electrónica. Lembren que estes cursos son gratuitos. Tamén é gratuito o campamento digital que dende o Aula de Informática de Cerceda se organiza ao longo dos próximos días para nenos de 9 a 13 anos. Comenzará o 29 deste mes de xullo, se prolonga ata o 9 de agosto, sería de luns a venres polas mañáns, dende as 10 ata a 1:00, no Aula CEMIT de Cerceda, no Centro Cívico. É gratuito, pero as inscripcións hai que facelas previamente. Poden facelas ali directamente polas mañáns de 8:30 a 2:00 no Centro Cívico ou, se queren, por WhatsApp ou por teléfono
no 881-0251-31 ou 644-5299-90. Actividade gratuita, pero as plazas son limitadas. Falamos agora de unhas axudas que outorga anualmente o Concello de Cerceda. En este caso, se tratan das axudas individuais para atención de carácter biopsicosocial a menores nesta anualidade, na anualidade do 2024. Teñen de plazo para solicitalas ata o día 31 de outubro deste ano e se poden solicitar estas axudas de pago único de 300 euros para atención de menores con trastornos de desenvolvemento que se atopen en situación de risco ou que se atopen en situación de risco de padecelos. Si queren consultalo ou solicitalas directamente, poden facelo no Concello, no rexistro na planta baixa, as bases atoparanas na web municipal ou calquera dúbida poden chamar os servicios sociais. Están no teléfono 981-6860 polas mañáns ou na terceira planta da Casa Consistorial. Outras axudas que otorga o Concello son as axudas á natalidade. O Concello xa convocou a principios de ano as axudas á natalidade, axudas ao fomento da natalidade e asentamento poboacional no noso Concello para este ano 2024. A cuantía sigue sendo de 300 euros por neno nacido por adopción ou por acollemento ao longo de todo este ano. As bases para solicitalas, as bases destas subvencións, atoparalas tamén na páxina web do Concello en www.cerceda.org. E logo, para solicitala, poden facela directamente no rexistro na planta baixa por sede electrónica e calquera dúbida, ou igual que no resto das axudas, poden consultar calquera dúbida no teléfono de servicios sociais, no 981-68-60-68. Recordamos que tamén o Concello volve a organizar este ano, este verán, estes campamentos de verán para que nenos e nenas teñan actividades que facer ao longo da época estival, pero tamén principalmente para a conciliación da vida familiar e laboral. Estes campamentos aínda quedan dúas quendas pendentes de celebrar, que son as que comenzan xa, a seguinte quenda comeza xa na xornada de mañán e rematará o 6 de agosto, e a última quenda comenzará o 7 de agosto e rematará o 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros e se queren horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde, o precio xa sería de 70 euros. Ambas dúas quendas incluyen, ambos dúos horarios incluyen o almorzo, mellor dito, incluyen a merenda a media mañán e o almorzo está incluído no horario ampliado de 8 a 3. Os segundos irmáns pagarían 30 euros por quenda. Insistimos que se alguén quere anotarse, inscribirse, poderían aínda facelo, teñen que poñerse en contacto co Concello de Cerceda, na planta baixa ou no rexistro. Hoxe é o último día para anotarse o programa de turismo social do Inserso, porque abriu un novo plazo para as novas solicitudes. Todos aqueles que xa solicitaran en anteriores anos non teñen que volver a facelo, xa lle chega a carta directamente ao seu domicilio, pero todas aquelas novas persoas que se queran incorporar ao programa de turismo do Inserso, hoxe sería o último día para poder facelo para esta próxima anualidade, para o ano 2025. Pois que sepan que se queren inscribirse e anotarse, teñen de plazo ata hoxe. Poden facelo directamente na páxina da, en este caso, poden facelo na páxina web do Ministerio, ali directamente, ou se queren que lle axuden a tramitalo no Concello de Cerceda, nos servicios sociais. Aí poden facelo. Os requisitos principalmente é o de ser residentes en España e ser pensionistas en calquera dos no sistema público español en calquera das súas modalidades. Tamén nos próximos días, dende o próximo día 26 ou 31 de xullo, do 26 ou 31 de xullo, se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola en A Silva, donde no campo da Feira da Silva estará a unidade móvil da empresa Supervisión e Control de Maquinaria Agrícola. Do 26 ou 31 de xullo, pola mañán e pola tarde, se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola na Silva, no campo da Feira. Se alguén quere pedir cita previa, pode chamar o 902 30 90 00, que ten coste a chamada, ou senón, gratuitamente na súa páxina web, www.sicitv.com.
Tamén lle falamos das axudas que dá a Xunta de Galicia para obter o carné de conducir para os xóvenes, pois que sepan que sigue e continúa aberto o plazo e sigue habendo orzamento para as axudas para obter o carné de conducir. A Xunta presentou xa a principios de ano unha nova convocatoria das axudas para facilitar a obtención do permiso de conducción nas clases B, C e D en Galicia. Se trata dunhas subvencións coas que se pretende mellorar a autonomía, mobilidade e empleabilidade dos xóvenes galegos. Se trata de unha liña que está destinada exclusivamente aos xóvenes de Galicia, polo que estes son os requisitos, é dicir, o de ter entre 18 e 30 anos, sin prexuízo da idade mínima para a obtención do permiso da clase C e D, levar polo menos un ano empadroados en Galicia, non estar traballando nin por conta allea, nin por conta propia, e ter aprobado os permisos de conducir para os que se solicita axuda con data na que se solicita a mesma. Hai de prazo ata para poder solicitala, lembren, ata que remate este ano. Mellor dito, ata que remate o mes de setembro. Teñen de plazo ata o 30 de setembro deste ano para poder solicitala. Lembrando que se poden obter axudas económicas. En este caso, si van a obter o carné B, o carné de conducir B, 400 euros de axuda. Si van a obter o carné C, a clase C, 650 euros. E para a clase D, obterán 1.300 euros. Para obter estas axudas, para solicitalas, poden facelo a través da sede electrónica da Xunta de Galicia, sede.xunta.gal, e, se queren que lle axude tamén, poden facelo a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda. En canto ao tempo que nos di Meteo Galicia para mañán martes, se de que continuaremos ca influencia anticiclónica durante toda a xornada e para toda Galicia. Unha xornada anticiclónica que traerá ceos despexados con ausencia de nubes, algo poden de ser de evolución nas zonas da montaña ou na Mariña Lucense, non nos vai afectar a nos, e tamén as temperaturas están ascendendo, as mínimas lixeiramente, as máximas tamén lixeiramente o manteránse, donde hai unha suba, canto máis ao sur da comunidade, donde no sur poden superar claramente os 30 grados, e na nosa zona rondaremos os 24, 25 grados. En canto aos ventos para mañán, seguirán sendo de compoñente norte-nordés, que poden ter algo de refachos fortes na costa. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis. Gracias pola súa compañía. Mañá voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Edís, na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.